Todos. Comezamos a rolda de prensa do Consello, que, como ven sendo habitual, dende o mes de marzo, comenzamos dando o número de persoas infectadas pola COVID en Galicia. Son 4.259 persoas, o 0,8% se atopan en UCI, é dicir, 33 persoas. O 4,8% están hospitalizadas, é dicir, 203 pacientes, e o resto, os 4.023, se están recuperando nas súas casas. O número de falecidos ata fai unhas horas era de 747 persoas dende que empezou a pandemia no mes de marzo. Esta é a situación en relación con situacións da pandemia da ola anterior, pois estamos cun 81% menos de pacientes en UCI e un 78,5% menos de pacientes hospitalizados. No que se refire á comparación de Galicia co conxunto de España, nos 14 días por 100.000 habitantes estamos nunha tasa de 104, lonxe da media estatal que ascende a 284. En lo que se refire aos 7 últimos días estamos nunha tasa de 41,5, mentras que a media de España supera 120. Por tanto, a media de España é 3 veces superior, prácticamente, que a media de Galicia. Galicia é a comunidade autónoma que ten a incidencia acumulada de casos máis baixa nos últimos 14 e nos últimos 7 días. Por tanto, estamos contendo a pandemia na comunidade autónoma, está a pandemia estabilizada cunha certa tendencia á baixa, o que nos sitúa onte na comunidade autónoma con menor incidencia do coronavirus, tanto nos últimos 14 días como nos últimos 7 días. En todo caso, é moi cedo para saber si esta tendencia que levamos durante meses vai a ser unha tendencia estable, unha tendencia real ou, pola contra, pode mudar como consecuencia de conductas inapropiadas. E a tal efecto quixéramos facer un doble chamamento. En primeiro lugar, trasladar a preocupación polo vivido a semana pasada e esta semana en algunhas cidades en relación co comezo do curso universitario. Coñecemos numerosos casos de festas en pisos e mesmo en algúns bares onde non se respetan as restriccións. Lamentamos profundamente estes comportamentos, chamamos a atención ao respecto e pedimos, por favor, que non volvamos a reincidir en comportamentos aillados, pero en comportamentos que preocupan en algunhas cidades de Galicia máis que noutras. É un patrón que observamos noutras ocasións. O virus empeza a circular entre a xente moza é asintomática, a maioría da xente moza non ten ningún problema de saúde, e, sin embargo, estos asintomáticos que teñen pequenas afectacións na súa saúde, pero van contaxiando e nas semanas posteriores os maiores son os que empezan a padecer o contaxio do virus que provén dos mozos. E os maiores hai que hospitalizalos, hai que internalos nas unidades de cuidados intensivos e, lamentablemente, algúns destes maiores falecen. A segunda decisión ou a segunda chamada de atención, insisto, dende os mellores datos de España, pero ter os mellores datos de España non debe consolar a ninguén, dado que España ten dos peores datos da Unión Europea. Por conseguinte, a seguinte chamada de atención son as reunións familiares, as reunións de amigos. Según nos traslada o Comité Clínico de forma continuada, e cando observamos os brotes, observamos que boa parte dos brotes veñen de reunións familiares, de reunións de amigos que relaxa a utilización da mascarilla e da distancia física e que parece que por ser amigo ou ser coñecido nos vai infectar menos. E o virus non ten nin amigos, nin coñecidos, nin parentes. Por tanto, pedimos e insistimos neste plantexamento, non podemos baixar a garda, a distancia, a máscara, a higiene continuada, estar preferentemente en zonas exteriores é a única vacina a disposición da comunidade científica que temos actualmente. Por tanto, facemos un chamamento e un rogo á xente moza para que non utilice festas domésticas, senón que ese tipo de festas non se poden neste momento celebrar,
e, en segundo lugar, por suposto, pois as reunións familiares e de amigos que en Galicia pois estamos ancestralmente relacionados e as utilizamos pois sempre que temos ou moitas veces que temos algún período de lecer, sobre todo os fins de semana. Dentro do Goberno galego seguimos, por tanto, centrados en loitar contra a pandemia e levamos 5 asuntos relativos á pandemia que paso a relatar a continuación. En primeiro lugar, seguimos a apostar pola detención precoz. A nosa tese, desde fai meses, test e máis test. Esa é a nosa tese que entendemos que a que nos sitúa nunha posición de ventaxa en relación coa media de España. Como recordarán, fixemos un cribado a todo o personal docente, non docente, de primaria, de infantil, de secundaria, e chegamos a 40.000 profesionais que foron testados antes de comenzar o curso. Tamén fixamos un cribado de temporeiros, especialmente a Vendima, con máis de 4.000 persoas testadas. Fixemos un cribado á Guardia Civil, que foi a que nos autorizou. Agora, que tamén os pediu a Policía Nacional, estamos testando ata a Policía Nacional e, por suposto, a Policía Autonómica adscrita e a Policía Local. Tamén fixemos cribado na prevención da xente que traballa en prevención de lumes forestais e, así mesmo, levamos feito 2 cribados completos nas residencias de maiores de toda Galicia, tanto a usuarios como a traballadores. Aproximadamente 25.000 usuarios, máis 15.000 traballadores. Pois ben, a primeira mostraxe fixémola en abril, os recordarán, entre abril e maio, e detectamos 1.161 positivos, 460 profesionais con probas positivas, 1.161 residentes e 460 profesionais que traballaban. Volvemos a facer outro entre o 22 de xuño e o 22 de xullo. Aí só atopamos 2 profesionais positivos. E agora estamos xa cumplindo o compromiso asumido con toda esta colectividade, que é facer un cribado de PCR cada 14 días, 2 ao mes a todos. E, por tanto, neste momento, ademais, estamos utilizando as autótomas de mostra de saliva que se están realizando mediante o sistema pooling no Laboratorio de Microbiología do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Seguimos, pois, facendo cribados completos 2 veces ao mes nas residencias da terceira idade. E, por suposto, tamén fixemos un cribado de test rápido a todos os profesionais do Sergas, ademais de PCRs nos casos en que este indicado tanto en centros de saúde como en hospitais. Hoxe vimos de acordar facer un novo cribado a todo o persoal da plantilla do Servicio Galego de Saúde. 44.000 profesionais, entre personal do Sergas e das entidades asistenciais dependentes. Empezamos mañá, 2 de outubro. Non sei se é mañá 2 ou é hoxe. É hoxe. É mañá 2 de outubro. Son 33.446 personal sanitario e 10.470 non sanitarios. Os test de doble banda son os que recordarán que nos donou a empresa Inditex, que estamos utilizando para cribados nos casos en que así estea indicado. En este caso está indicado tamén para o personal sanitario. En segundo lugar, tamén respecto aos test, imos poñer en marcha de inmediato un circuito específico para a realización das PCR á comunidade educativa a través do COVID Auto. Por tanto, entre mañá e o luns empezamos cun sistema de test PCR para calquera eventualidade que se produza nunha aula. Neste caso, facemos un COVID Auto Escola, donde se vai a permitir axilizar a realización das probas diagnósticas, disminuir o tempo de sospeita e diagnóstico, acelerar o proceso de identificación dos contactos estreitos e reducir a presión sobre a atención primaria e especialmente pediátrica. Que ocorre? Cada vez que se detecte un caso nunha aula, ese caso dea lugar a necesidade de diagnosticar por PCR a toda a aula, a Xefatura Territorial de Sanidade e a Xefatura Territorial de Educación establecen contacto e automáticamente toda esa aula se deriva a un COVID Auto Escola que estará ubicado en todos os hospitais de cada área a efectos de que os alumnos non teñan que acudir ao centro de saúde e a efectos de non recargar a asistencia sanitaria pediátrica nos centros de saúde ou nos puntos de atención continuada. Por tanto, contaremos con espazos COVID Auto Escola específicos para rapidamente diagnosticar e aillar, no seu caso,
a todos os alumnos e, por suposto, tamén profesores, no caso de que se dea un caso positivo nun aula de calquera das miles de aulas que existen na comunidade autónoma. Son COVID auto que utilizaremos os que temos neste momento, reforzaremos no caso de que sexa necesario, e o que sí é que rapidamente damos unha información, en primeiro lugar, aos alumnos e aos profesores, por suposto, ás súas familias, e disminuímos a presión asistencial que se está producindo na atención primaria, especialmente na atención pediátrica. O terceiro asunto que no ámbito do COVID que preocupa as familias galegas é a protección tamén no COVID nas aulas. Insistimos no ámbito educativo. Fixemos un comité educativo de persoas expertas, temos un plan de contingencia para a educación non presencial e semipresencial e acabamos de ampliar o número de profesores a contratar, 400 máis, vamos a contratar 2.300 profesores para este curso. Pois ben, a Xunta de Galicia ven de inyectar 23,5 millóns de euros aos centros educativos que podan estar adicados non solamente ao gasto corrente ordinario, senón tamén a calquer tipo de gasto como consecuencia de obras menores, compra de hidrogeles, compra de máscaras, pantallas de todo tipo. Por tanto, hai un incremento do 42% dos recursos do gasto corriente que poden ter os centros sanitarios para comprar, insisto, reservas de garantía educativa. Que se pode comprar con este diñeiro? En primeiro lugar, se pode adquirir máscaras hixiénicas lavables certificadas para os alumnos máis vulnerables económicamente. Estamos falando aproximadamente de uns 100.000 alumnos. Os alumnos que normalmente teñen dereito a libros de texto, pois tamén vamos inicialmente a facilitarlles máscaras hixiénicas lavables certificadas, porque entendemos que a súa situación económica pode ter algunha tensión desde o punto de vista da adquisición das máscaras que son obrigadas traer a clase. Tamén vamos a crear un fondo de máscaras cirúrxicas para eventualidades. Temos que ter un depósito para un alumno que ven da casa e se esqueceu a máscara, neste caso será quirúrxica, a outra é hixiénica lavable, porque son os alumnos que van a utilizarla de forma continuada. E, ademais, vamos a dedicar unha parte dese diñeiro para ter batas desbotables, máscaras FP2, pantallas faciales reutilizables, no caso de que se produza e haya que aillar a ese alumno, pois automáticamente tamén temos un kit de luvas, de mamparas, de produtos desinfectantes a disposición dos centros. En definitiva, vamos a seguir apoiando as familias con menos recursos para que podan compaxinar a protección e a higiene máxima coa posibilidade de ir á escola presencial, que é o obxectivo fundamental de todo o ensino, por suposto, do ensino primario, infantil e de secundaria, e na maioría do ensino de FP e bacharelato. E tamén no ámbito educativo, no ámbito do COVID, adoptamos unha decisión importante, que é seguir axudando as universidades. Levamos prorrogados os contratos dos investigadores predoctorais e postdoctorais por un período de 6 meses. E isto beneficiou a 436 investigadores que veron interrompida a investigación cando o estado de alarma impediu acudir aos centros educativos de investigación. Tamén elaboramos as instruccións para a adaptación do curso 2021 nas universidades e agora desembolsamos os 3 primeiros millóns de euros para financiar as adquisicións e pequenas reformas e tamén a compra de ordenadores e de aplicativos informáticos que as universidades están facendo para iniciar o curso escolar no caso de que fora necesario de forma semipresencial en determinadas aulas. Isto se repartiu xa, hai unha parte fixa, o 30% total do acordo, e un 70% que se divide como un indicador de custe estándar co que se reparta o fondo estructural do plan de financiamento. Por tanto, sin tocar e sin inventar novos sistemas, vamos a trasladar ás universidades 3 millóns de euros, 1.150.000 a Santiago, casi 1 millón a Vigo e 880.000 euros a Coruña, de acordo cos parámetros do sistema de financiamento, no 70% e un 30% fixo, porque é o acordo que adoptamos cos 3 equipos reitorais. Isto, por tanto, é outra das decisións en relación coa COVID, e a quinta decisión en relación coa COVID se refire ao deporte. Hai un vacío legal importante no noso país en relación a este asunto.
solamente se legisla sobre deporte como exemplo, Liga de Fútbol Profesional, pero non se legisla sobre outros deporte no caso do fútbol, no caso de non estar en Liga de Fútbol Profesional. En fin, hai un vacío evidente no noso país, nós vamos a intentar suplilo, falando coas federacións deportivas, cos clubes, tamén coa administración do Estado, e buscar acordos previamente supervisados polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, pero a tal efecto facemos un foro de participación no que están as Federacións Deportivas de Galicia, os grupos de traballo constituídos a efectos de adaptación do protocolo FISI-COVID do deporte galego, agrupacións deportivas escolares, as Universidades Galegas AFEGAN, a Asociación de Xestores Deportivos, o Colexio Oficial de Licenciados en Educación Física, as empresas xestoras de instalacións deportivas, as persoas de reconhecido prestigio no deporte galego, que son as que vamos a intentar suplir e ordenar e regular todavía máis, se cabe, as distintas competicións, con contacto, sin contacto, deportes individuais, deportes colectivos, deportes no ámbito exterior, a pista cuberta, en definitiva, toda esta situación na que estamos e que, lamentablemente, non temos normas que podan servir con carácter xeral en todas as disciplinas e en todo o país. Ben, estas son as 5 decisións que volvemos a adoptar en relación co COVID desta semana. Vamos a seguir adoptando decisións a maioría das semanas para intentar, en primeiro lugar, diagnosticar, é dicir, facer unha labor preventiva. Está dando resultado, nos estamos situando en posicións, sempre estuvemos en posicións non alarmantes en relación coa pandemia. Temos unha porcentaxe de ocupación de camas de un 80% menos que durante a primeira ola, pero o certo verdad é que isto non significa que podamos relaxarnos, ao contrario. Debemos todavía ser máis exixentes para manter este nivel de infección baixa no conxunto do país que temos en Galicia. Bien, outros asuntos, autorizamos un cambio de titularidade dos treitos da estrada no Concello de Padrón, de acceso ao polígono do Río do Pozo por Castro. Son 2 tramos da Diputación da Coruña, están de acordo a Diputación e o Concello, e nós simplemente autorizamos ese acordo previo. A Vicepresidencia Segunda convoca a primeira edición de Premios Galegos de Innovación e Deseño. Se trata de recoñecer as persoas e as empresas referentes nestes ámbitos que son estratégicos para impulsar a competitividade de Galicia. Haberá un premio de innovación como elemento clave para o desenvolvemento da súa estrategia profesional e o seu crecemento empresarial, e un premio de deseño para empresas que incorporan deseño e que acreditan que o deseño galego forma parte da súa imaxe corporativa. Sobre categorías en innovación haberá trayectoria innovadora para empresarios e profesionais, un premio para gran empresa e outro para pequena e mediana empresa. En no ámbito do deseño haberá unha distinción para profesionais cunha trayectoria superior a 10 anos, unha distinción para empresas que tamén leven utilizando o diseño galego por 10 anos como mínimo, e a mozos e mozas deseñadores de ata 35 anos de idade cunha trayectoria profesional inferior aos 10 anos. Os premios teñen unha dotación económica, cada un deles de 15.000 euros. Os criterios de avaliación creo que non son necesarios, pero estarían a súa disposición. No ámbito sanitario, decreto polo que creamos a especialidade de dietética no Servicio Galego de Saúde. É a primeira vez que creamos esa especialidade, de tal xeito que aquelas persoas que se forman no ámbito da formación profesional en dietética poden ter unha categoría de personal estatutario no Servicio Galego de Saúde, podamos sacar probas con carácter estable e poder contratar a estos profesionais que nos axuden a orientar os menús que cada día, cada noite, cada mañá poñemos a disposición das miles de persoas que están ingresadas nos Servicios Galegos de Saúde. Se deu pleno recoñecemento a este colectivo, é unha bella demanda do mesmo, nos parece razonable, é un decreto que permite a incorporación, despois da superación das probas deste colectivo a plantilla do Servicio Galego de Saúde, e forma parte dos compromisos no ámbito sindical e profesional que estamos asumindo cos distintos colectivos da sanidade. Convenio coa institución Juan Soñador. Se trata de un programa socioeducativo dirixido a menores en situación de risco, desamparo ou exclusión social. Incrementamos a cuantía un 40%. Número de persoas menores que vamos a dar ese servicio, aproximadamente 500 personas. 500 rapaces menores
para reforzar as principales áreas de atención escolar, de atención familiar e dinamización do tempo libre. Normalmente son menores de familias vulnerables con escasos recursos económicos que, de non ter esta actividade adicional á actividade docente, pois terían dificultades para o rendemento necesario académico e docente. Mandamos ao Parlamento a sexta memoria do seguimento das directrices de ordenación do territorio e da sustentabilidade ambiental. Isto se ven facendo con periodicidade. Nos obligamos, cando aprobamos as directrices de ordenación do territorio no ano 2011, que constitúen un pulso, un termómetro para ver como va a implementación das directrices de ordenación do territorio nas comunidade autónoma. No ano 13 aprobamos un decreto. No ano 11 aprobamos as directrices, no 13 o decreto, polo que se regula o plan de seguimento, no que se establece que a Xunta deberá presentar con carácter anual ao Parlamento unha memoria de balance, cousa que remitimos. Hai 51 indicadores, dos cuales 5 se implementan por primeira vez, que son os seguintes: superficie de vivenda en solo urbano ou solo de núcleo rural, superficie de usos portuarios, situación do Camiño de Santiago, transporte público por estrada e parque móvil de vehículos. Por tanto, damos información que está recollida por todos os sistemas de información de todos os departamentos da Xunta, vamos actualizando o grau de cumprimento das directrices e o remitimos ao Parlamento para fiscalización e información. Por exemplo, isto de superficie de vivenda en solo urbano e solo núcleo rural é unha estatística que estamos introducindo como novedad e que despois sirve para diseñar os plans xerais de ordenación urbana. Concellos onde é necesario facer máis vivendas, concellos onde hai solo máis que de sobra para as vivendas do futuro e concellos onde o solo está agotado e, lóxicamente, no plan xeral se debe de ampliar a capacidade de edificatoria. Neste momento temos aproximadamente 1 millón de galegos que viven nun concello con plan xeral e temos outros 200.000 galegos que viven en concellos con plan xeral que se está adaptando á lei do solo. Comprenderán, pois, que nos queda máis da metade dos galegos que viven en concellos que o plan xeral ou non está adaptado ou non teñen plan xeral. E por iso pedimos un pouco de interese a todas as administracións locais, porque é moi difícil poder competir en Europa se a metade dos población galega vive en concellos cuyo plan xeral está suspendido ou está sin adaptar á normativa urbanística da propia comunidade autónoma. Este non é un tema menor, nos parece que é un tema estructural de primeiro nivel e así se reflexa nas directrices de ordenación do territorio. En fin, o 44% da población ten un plan xeral adaptado ou en tramitación e o resto, que lamentablemente a maioría, o 56%, non o ten. Equipamento tecnolóxico de universidades, outra vez volvemos a colaborar coas universidades e no marco do Plan Estatal de I+D, +I, o Estado financia o 80% do equipamento en materia de investigación que podan mercar as universidades españolas e o 20% lle corresponde ás universidades. No caso de Galicia, un ano máis volve a poñer ese 20% con fondos da comunidade autónoma para que as universidades non teñan que facer un esforzo adicional para mercar equipamento de investigación en biomedicina, en química biolóxica, en materiais moleculares, en enxeñería civil, en ciencias do mar, en física, en altas enerxías, en definitiva, en todos os institutos de investigación que existen nas universidades galegas, que, como saben, son o CIMBio, o CICUS, o CIMOS, o IGFAE e agrupacións estratégicas CICA, INIBIC, CIETEC e servicios de apoio de investigación ás 3 universidades. Bueno, nos levamos investidos desde o ano 2015 9,5 millóns de euros neste tipo de convenios para que as universidades non teñan que facer un esforzo adicional. O certo, verdad, é que este ano volvemos a facer con un esforzo de 2 millóns de euros para completar a necesidade de cofinanciamento por parte das universidades. Dende o ano 9 levamos movilizados 500 millóns de euros en investigación universitaria. Estamos financiando con isto 1.900 investigadores que a súa tarefa principal é a investigación, non a docencia, no sistema universitario galego. E vamos rematando outros asuntos do Consello que afectan a outras áreas, neste caso en materia forestal.
O obxectivo é mellorar a xestión do monte galego, a sustentabilidade do propio monte, cumprir a normativa europea que exixe que haxa criterios silvícolas para que se poda certificar a madeira e posteriormente comercializala. E isto ten un prazo, o 31 de decembro do ano 2020. Aqueles zonas onde non teñan un plan silvícola non poderán comercializar a madeira. E aquelas zonas onde tampouco teñan plan silvícola non solamente non poderán comercializar a madeira, senón que non poderán recibir axudas para os plans silvícolas de certificación de madeira e ordenación do monte. Por tanto, estamos insistindo na importancia de que todos nos poñamos o día co obxecto de poder comercializar a madeira da comunidade autónoma e tamén os produtos do propio bosque, como poden ser os cogumelos, as castañas, etc. E a tal efecto vamos a facilitar, sobre todo, os terreos forestais de menos de 15 hectáreas, que están moi espallados, con moitos titulares, pois vamos a facilitarlle a adhesión a este tipo de categoría de unha explotación silvícola que ten un modelo, unha guía. E a tal efecto nos publicamos as guías. E o único que ten que facer o propietario é online pois adherirse a unha das guías en función das súas intereses para poder competir no ámbito de madeira certificada e no ámbito das axudas da Unión Europea. A adhesión aos modelos silvícolas debe estar completado o 31 de decembro. O trámite, insisto, moi sinxelo, é case automático. Non require xestións burocráticas complexas e se pode decir que guía é a que está utilizando el para facer os traballos silvícolas. E o que facemos hoxe é ampliar o abano deste tipo de ferramentas para fomentar a aplicación práctica con 15 novos modelos. Por tanto, poñemos a disposición, insisto, de todos os galegos, propietarios de montes de menos de 15 hectáreas, 15 novos guías ou novos modelos para que podan orientar as súas intencionalidades de explotación do monte dentro destes modelos e unha vez que o fagan conforme a guía, podan seguir recibindo axudas europeas, podan tamén comercializar a madeira dentro da Unión Europea. Facemos guías, pois, para a xestión de masas de frondosas autóctonas, para modelos próximos para obtención de coproductos sustitutivos de materiais de alta pegada de carbono, en definitiva, 15 novas guías para facilitar o compromiso do cumprimento da normativa europea. Queda, como saben, a propiedade forestal galega é maioritariamente privada. O 98% dos montes son privados. Sin embargo, na Unión Europea solamente é o 60%. En España, o 70%. En Galicia, non. En Galicia, o 98% son privados. 700.000 hectáreas dos 2 millóns están en mans de 3.000 comunidades de montes veciñais, que, por suposto, teñen que ter guía. E os restantes 1,3 millóns de hectáreas, son 675.000 familias as propietarias. A media é entre 1 e 1,5 hectáreas e o problema é que están espalladas entre 8 ou 10 parcelas, co cual, pois, eso complica moitísimo a xestión. Pero, se alguén quere certificar madeira e, polo tanto, vendela e comercializala, lle propoñemos unha guía sinxela feita pola comunidade autónoma, 15 guías, e aí utilizar calquera delas. É evidente que no caso de que esa madeira solamente sexa para autoconsumo, en ese caso non sería necesaria a guía. Estamos falando para comercializar madeira, non para leña, para unha casa, para un fogar. Nese caso non sería necesario, pero para comercializar, vender, sí que é necesario e para recibir axudas da Unión Europea, por suposto. Dos últimos temas no eido marítimo. Axudas para a mellora no eido da acuicultura que fomenten unha actividade sustentable. Aprobamos todas as solicitudes presentadas que cumprían os requisitos, 103 solicitudes, cun importe de algo máis de 6 millóns de euros. Os solicitantes, bateeiros, confrarías e titulares de establecementos de acuicultura. Beneficiarios, o 83% dos proxectos aprobados corresponden ao sector mexilloeiro, que leva 4,4 millóns de euros, o 74% do total das axudas. O investimento total que xeramos con estas axudas é o doble. De 6 millóns que financiamos nós, o investimento total son 12,2 millóns de euros.
E o último elenco de axudas no ámbito do mar é a convocatoria de axudas para investimentos e pequenas e medianas empresas de transformación de produtos pesqueiros ou de acuicultura. Tamén autorizamos todos os proxectos que cumplen a normativa, que son 43, e distribuímos 15 millóns de euros de fondos públicos para estes 53 proxectos. Como o fondo público cubre o 50% da inversión, a inversión total, con 15 millóns de euros, pois son 30 millóns de euros. A que se destina esta inversión? A optimización de procesos de transformación, a eficiencia enerxética, a ampliación e adquisición de equipamentos nas plantas de transformación, e os beneficiarios son pequenas e medianas empresas de transformación de produtos pesqueiros e acuicultura. Cal é o obxectivo? Creo que está enunciado. Mellorar a transformación dos produtos do mar, disminuir os custes a través da eficiencia enerxética, incrementar a competitividade pois dos nosos produtos non solamente en calidade, senón tamén en prezo. Dende o ano 16, este tipo de programa leva beneficiado a 230 empresas galegas e levamos investido de diñeiro público 57 millóns de euros, que no caso de inversión total superaría os 110 millóns de euros, dado que financiamos o 50% con fondos públicos e o resto, evidentemente, ten que ser con fondos das propias pequenas e medianas empresas, dos bateiros, das cofrarías ou de calquer outro empresario no ámbito da transformación mar-industria. Isto é todo o que o Consello da Xunta deu visto prace na mañán de hoxe. Quedo a súa disposición. Presidente, quería trasladarlle tres cuestións. O primeiro, quería saber se Galicia acata as normas establecidas polo Ministerio de Sanidade tras a reunión do Consello Interterritorial de Sanidade e se as vai aplicar no caso de ser preciso nalgunha das cidades galegas. Galicia votou en contra. Quería saber tamén se van a recurrir esa norma como plantexa algunha outra comunidade. E, por último, quería que me fixese unha reflexión sobre a actitude da presidenta da Comunidade de Madrid, de Isabel Díaz Ayuso, si considera que está antepoñendo os intereses políticos ante a saúde dos madrileños e en consecuencia de todos os españois. Galicia sempre acatou todas as normas de obligado cumprimento. Se pode estar de acordo ou en desacordo, se pode compartir ou non compartir, ou compartir en parte, pero, dende logo, Galicia sempre acata as normas e as seguirá acatando. Non hai ningunha dúbida ao respecto. Mentras esa norma este en vigor e mentras esa norma non este anulada, no caso de que se anule, Galicia vai a cumprir esa norma. Esa norma non se vai a aplicar en Galicia porque Galicia non está en ningún dos parámetros que a norma sinala para o seu obligado cumprimento. Non temos ningunha cidade de máis de 100.000, nin de menos de 100.000 que estea nos parámetros que onte o Consello Interterritorial e o Ministerio de Sanidade obligou a todas as comunidades autónomas ao seu cumprimento. Por conseguinte, digamos que esta norma é unha norma que afecta a aquelas comunidades autónomas que están nestes supostos. En Galicia non hai ningunha cidade nin de máis de 100, nin de menos de 100.000 que este en parámetros que sinala a propia normativa. E anticipo que nós vamos a cumprir esa normativa porque está en vigor, é de obrigado cumprimento, e aínda non estando de acordo de forma completa con esa normativa, por suposto que esta normativa, no caso de que fora necesario cumplila, cousa que neste momento non é, lóxicamente a cumpliríamos. Nos levamos desde fai moito tempo reclamando medidas comunes, levamos reclamando criterios comunes para todo el país. Y esta rueda de prensa, y ustedes son testigos presenciales de que esto es así. Nosotros criticamos el criterio de 17 estados de alarma y que cada uno podía solicitar el estado de alarma al gobierno. Y que con criterios semejantes un presidente autonómico podía solicitar el estado de alarma y con criterios semejantes otro presidente no lo solicitara. Por tanto, llevamos pidiendo criterios comunes desde hace mucho tiempo. Los criterios, para que sean criterios aplicables, tienen que ser criterios completos, y estos no lo son. Tienen que ser criterios trabajados, y estos no son trabajados. Y tienen que ser criterios con soporte técnico y científico, y no se acredita ni soporte técnico ni científico. Por tanto, estos criterios no son completos. Son 3 criterios, y Galicia viene manejando desde hace meses como mínimo 10 criterios.
Tienen que ser criterios comúnmente admitidos y para esto no se puede un documento circularlo con 24 horas de antelación y después tener que votarlo sí o sí. Y tiene que ser criterios que para nosotros solamente los aceptaríamos si están validados por el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud, cosa que ni siquiera pudieron opinar porque estos criterios fueron ayer por la mañana trasladados a las comunidades autónomas. Por lo tanto, mire, nosotros estos criterios nos parecen incompletos, nos parecen poco trabajados, tienen un porcentaje de improvisación no menor y lamentamos que esto sea el producto de una tensión bilateral entre el Gobierno, el Ministerio de Sanidad y una comunidad autónoma. Así no se gestiona el Sistema Nacional de Salud. El Sistema Nacional de Salud se gestiona con consejos interterritoriales debidamente convocados, con documentación debidamente circulada, con literatura científica suficientemente acreditada en cada uno de los puntos del Consejo Interterritorial y con un debate sosegado y con el visto bueno del Comité Clínico, de las comunidades autónomas y del Gobierno central. Si el Gobierno central no lo tiene, que no intente invalidar los comités clínicos de las comunidades autónomas que sí lo tenemos. Por tanto, nosotros utilizamos, insisto, 10 criterios. Hay un criterio fundamental, que es la vulnerabilidad. No es lo mismo tener muchos infectados de menos de 50 años que menos infectados de más de 65. Lo entiende todo el mundo. Bueno, no está este criterio. No es lo mismo el porcentaje de positivos cuarentenados, es decir, que haya muchos cuarentenados positivos o muchos cuarentenados negativos. No está este criterio. No es lo mismo una presión hospitalaria que otra presión hospitalaria. No está este criterio. Y no es lo mismo la situación de urgencias en el ámbito de las decisiones sanitarias, tampoco está este criterio. Y está un criterio de UCI sorprendente. El 35% de camas de UCI. ¿Qué se entiende por camas de UCI? La UCI tradicionalmente considerada como tal, la UCI más la reanimación, que también venimos considerando como camas de UCI, la UCI más la reanimación, más todos los respiradores que hemos venido comprando y que tenemos en stock todas las comunidades autónomas, tampoco está este criterio. Comprenderán que Galicia no actúa de esta forma tan improvisada. Llevamos meses actuando con 10 criterios, tomando decisiones, 1 o 2 decisiones por semana. Y pues yo lo lamento, pero yo no voy a tomar decisiones que me traslade improvisadamente ningún ministerio y mucho menos en el ámbito de la sanidad. Esto no es un problema de prisas, esto es un tema serio en el que se necesitan criterios homogéneos, criterios completos, trabajados para que todos los podamos aplicar y sacar del debate político de una vez la pandemia. Pues no, cada vez más debate político sobre la pandemia, cada vez más improvisación y cada vez más retrasos. En fin, lo lamento profundamente, pero para Galicia estos 3 criterios aislados no valen, no son suficientes y no nos vamos a guiar por ellos, nos vamos a guiar por otros criterios mucho más complejos, mucho más sólidos y mucho más serios epidemiológicamente. Pero si usted me pregunta si lo vamos a cumplir, espero no tener la necesidad de hacerlo, porque espero no tener esos parámetros a los que se refiere ayer esta orden, que, por cierto, se publica en el Boletín Oficial del Estado. Hay cantidad de órdenes en el Ministerio de Sanidad que se niegan a publicarlas. Ayer, por fin, el Ministerio de Sanidad adopta un criterio y lo publica en el BOE. Tenemos cantidad de ellos que ni siquiera lo han publicado. Ayer parece ser que interesaba. Bueno, en fin, nosotros vamos a seguir trabajando con rigor. Si el Ministerio de Sanidad quiere contar con el rigor del Comité Científico y del Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud, está a su disposición. Pero improvisaciones que vengan de una planta del Ministerio de Sanidad, que ni siquiera podamos estudiar, ni podamos alegar, ni podamos completar ese tipo de cuestiones, comprenderá que sería incumplir todo nuestro protocolo de decisiones sanitarias que venimos aplicando en los últimos 4 o 5 meses. Yo non vou a opinar sobre que pasa en outras comunidades autónomas. O único que digo é que, según a Comunidade de Madrid, o pasado luns se inicia un diálogo entre o Ministerio de Sanidad e a Comunidade de Madrid. Ese diálogo é valorado, considerado útil por parte do Ministerio el lunes, el martes e el miércoles.
E a partir do xoves xa non é nin útil nin considerado válido. Non sei exactamente que pasa, pero é unha cosa moi sorprendente. Se usted colle os 3 criterios, solamente lle afectan a Madrid. Hai criterios como, por exemplo, o 10% de PCR que incumple alguna comunidade autónoma. Pero el que incumple el criterio del 10% del PCR, a lo mejor cumple el criterio del 35% de camas UCI. Y entonces no se le aplica. Parece que es un diseño para una comunidad autónoma. Comprenderá que eso es muy sospechoso. Ahora bien, insisto, en Galicia no estamos en ninguna de las situaciones que señala el protocolo. Ni pensamos estar nunca, porque nos preocuparía estar en esas situaciones. No se lo oculto. Ahora bien, de verdad, ¿no vamos a sacar del debate político los criterios epidemiológicos para gestionar una pandemia? Pues por lo que se ve, no. ¿Interesa el debate político? A mí no. A mí me interesa el debate epidemiológico, no el debate político. Sí, presidente. O luns está convocada esa reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira. Por lo tanto, non sei se poden xa calcular se Galicia terá orzamentos para 1 de xaneiro. Como se vai expresar a pandemia neses orzamentos? Se xa teñen avanzado a algún aspecto, bueno, pues como de diferentes van a ser os orzamentos de outros anos. E, por outra banda, tamén hai cuestións pendientes, cartos que debe o Estado a Galicia, unha parte judicializada, outra parte que nunca se computou. Non sei se van seguir reclamando eses cartos polo bo cumprimento. Efectivamente, nos vamos a reclamar o que entendemos que é noso e, lamentablemente, estamos nos tribunais neste momento. Fixemos todo un traballo que durou un par de anos de aproximación ao Goberno Central, de explicarlle que as liquidacións negativas en Galicia non podían ser, digamos, de obrigado cumprimento a unha comunidade que leva cumplindo e non utilizando o Fondo de Facilidade Financeira durante moitos anos. E tamén, lóxicamente, a mensualidade do IBE do mes de decembro do ano 2018, pois, sorprendentemente, ainda non ingresaron en ningunha facenda autonómica. Eso está na Audiencia Nacional. Lamento ter que denunciar o Goberno Central. É verdad que non solamente Galicia denunciou, pero non nos deixa outra solución. Por tanto, nós vamos a seguir cada ano solicitando que non se nos desconte os 85 millóns de euros que se nos desconta como o resto das comunidades autónomas, cando o resto das comunidades autónomas teñen condonacións de tipo de interese da débeda durante algúns anos que nós non tuvemos ningún ano. Esa é unha consideración. A segunda consideración, parece ser que o luns hai Consello de Política Fiscal e Financeira. E espero que o luns teñamos xa todo o cuadro macroeconómico para poder elaborar os presupostos. Espero, insisto. Os vaivéns do Goberno Central, solamente hai que ver as intervencións das autoridades da Facenda Pública Central para darnos conta dos vaivéns que trae. Un día dice que hai que seguir a senda de déficit, agora parece ser que xa non hai que seguir a senda de déficit. Outro día hai que cumprir a regla de gasto, agora parece ser que non hai que cumprir a regla de gasto. O que non nos dicen é cal é o déficit autorizado. Se non hai que cumprir a senda vixente, haberá unha senda nova. Descoñecemos. Como non coñecemos a senda de déficit nova, tamén descoñecemos a porcentaxe de débeda na que podemos incurrir. E como desconocemos todo, é moi difícil poder empezar a diseñar algo. O que sí vamos a intentar, se a partir do luns temos todos os datos, pois é a elaborar o presuposto. Esperemos, por tanto, a reunión do luns. Chegar a tempo para o presuposto 1 de xaneiro, todo parece indicar que sería técnicamente imposible, porque conocer os datos na segunda semana de outubro, cando o Parlamento tiña que entrar o presuposto o 20 de outubro, pois eso técnicamente non é posible. Pero, se podemos entregalos en xaneiro, non os entregaríamos en febreiro. Neste momento, por tanto, o único que estamos é traballando coas fichas e coas políticas económicas, pero non sustentándoa en cifras esas políticas, porque descoñecemos as cifras e, sobre todo, hai un constante cambio de criterio por parte do Goberno Central e de unha indefinición dos criterios novos. O único que sabemos agora é que os criterios vellos non se van a exixir, pero non coñecemos os criterios novos.
Que porcentaxe de débeda pública se vai a asumir as comunidades autónomas? Que porcentaxe de déficit público vai a ser autorizado? Cales son as entregas a conta pola prevista liquidación de IRPF e de IBE para o ano 2021? Todo isto sigue en interrogante. Bueno, perdón. Unha cuestión que se me pode aclarar das cousas do Consello foi o tema do auto-COVID. Os rapaces, cando haxa unha aula que teña COVID, é responsabilidade dos pais levar os nenos ou é unha responsabilidade do centro levar a eses nenos ao auto-COVID? Digo, porque imagina que un centro na Mesquita teñen que ir a Verín, por exemplo. E despois, non sei se me quere contestar agora xa, despois se lle fago as outras duas preguntas do Consello. Si, mellor xunta, si. Vale, e despois, e do Consello, fala de que non é, dixo varias veces, que non quere vostede entrar nun conflito político, sino nun debate epidemiolóxico. Sin embargo, debate político non cree vostede que entrou xa o seu partido, posto que todas as autonomías que se mostraron contrarias a esa decisión son do Partido Popular e, curiosamente, Cataluña, enfrontada directamente tamén co Goberno Central. Sin embargo, votaron a favor Euskadi, Canarias, Cantabria, Valencia, con Goberno en coalición, a parte das autonomías do PSOE, é dicir, hai amplia maioría. E despois é un debate epidemiolóxico, destacados epidemiólogos están de acordo coas medidas adotadas e, de feito, critican duramente o que está facendo Madrid. Non cree que xa hai aval epidemiolóxico sobre estas decisións. E unha segunda cuestión é relacionado con Alcoa. Vostede dixo aquí que habría que ver a evolución do conflito. O conflito xa sabemos cal foi a solución. Cree que hai que intervir Alcoa ou, en todo caso, que non lle saia gratis, é dicir, que devolva as axudas que recibiu? Graciñas. Vale, moi brevemente, se lle parece. En relación co auto-COVID escola, o que intentamos é facilitar a labor dos pais para que non teñan que levar os fillos ao pediatra e o pediatra sexa o que pida PCR e, posteriormente, o pediatra teña o control de esa PCR, o incluya na historia clínica e siga a efectos de rastreo esa persona con esa historia clínica co dato da PCR positivo ou negativo. O que intentamos, por tanto, é evitar ese tramo sanitario. Xa non é necesario acudir ao médico pediatra. Automáticamente os pais van a levar o auto-COVID, sempre o levarían en todo caso, porque as PCR se fan nos hospitais, pois van a levar ao hospital de referencia os rapaces para que automáticamente se poda facer esa PCR sin esperas e se poda facer esa PCR por unha decisión directa entre a Administración Educativa e a Administración Sanitaria. Por tanto, evitamos probablemente máis de un día e baixamos a presión asistencial dos pediatras de atención primaria e dos puntos de atención continuada. Por conseguinte, digamos que este é un factor determinante para o illamento, para a cuarentena e para o coñecemento e tranquilidade das familias. Sempre vamos a ir, o auto-COVID está nas áreas de saúde nos hospitais, que é onde están os robots, donde posteriormente se fan os contrastes analíticos para dar o resultado das PCRs. Temos PCRs en todos os hospitais e, por tanto, é aí onde lle corresponde. Sobre o asunto do debate epidemiolóxico, o debate ideolóxico, mire, non é necesario que nos tutele o Goberno Central de forma improvisada con 3 ítems cando levamos 10 ítems feitos desde fai meses. Por tanto, nós non estamos en contra de criterios comunes e homoxéneos. O que estamos en contra é de criterios incompletos, pouco traballados e sin posibilidad de ser reflexionados no Comité Científico, no Comité Técnico do Servicio Galego de Saúde. Mire, nós damos conta ante o Comité do Servicio Galego de Saúde, do Comité Clínico. Ese é o noso equipo. E, por tanto, o Comité Clínico evidentemente non pode estar de acordo con estes criterios tan groseros
porque non son criterios que miden de forma concreta e determinada e específica o problema. Non é razonable non facer un escandallo de población afectada dentro do conxunto de infectados. Nunha cidade pequena como Santiago, si temos algúns miles de universitarios infectados, eso supón que vamos a pechar a cidade. Si temos menos infectados universitarios, pero temos máis infectados maiores que viven nos seus domicilios, con brotes huérfanos, e, por tanto, non sabendo de onde veñen os brotes, en ese caso non vamos a pechar a cidade. Ese criterio é un criterio sorprendente. Como se pode medir as UCIs? As UCI son as camas instaladas en UCI porque hasta fai ben pouco eran UCI, máis reanimación, máis quirófanos, máis respiradores a disposición do hospital. Incluindo os hospitales de campaña e incluindo aqueles hospitales que sin estar montados, hospitales de campaña, sí se podían montar de forma inmediata. Isto era o criterio da UCI. Fai 48 horas. Para evaluar as capacidades de UCI de unha comunidade autónoma se utilizaba UCI tradicional, reanimación, quirófanos, hospitales de campaña desplegados ou con posibilidade de desplegamento e respiradores en stock do hospital. Ahora resulta que ese criterio xa non vale. Non se valora o número de camas ocupadas. Non se valora a presión de urxencias. Pois mire, nós non vamos a traballar así. Si o goberno considera que ese é o criterio común para toda España, non nos parece, insisto, incompleto, pouco traballado e moi improvisado, que ten moito que ver cunha relación de tensión entre o Ministerio de Sanidade e unha comunidade autónoma. Os criterios bilaterais entre un Ministerio e unha comunidade autónoma que lle afecten as relacións bilaterais, pero non multilaterais. E, por suposto, dar o visto en prace a un criterio que queda consolidado para a xestión dunha pandemia, dando 24 horas escasas para poder pronunciarse, comprenderá que eso, desde o punto de vista sanitario, é xustamente o que non se pode facer. Os criterios sanitarios son criterios moi sólidos. Mire, é máis complexo o consentimento informado para operar a un ciudadano de Juanetes que para pechar unha cidade. Non parece que sexa eso moi razonable. Se usted acude a un hospital, vai a ter unhas reglas de consentimento informado para operarse de cataratas moitísimo máis meticuloso que para pechar toda unha cidade. Hombre, pensamos que esos criterios, cando menos, son manifestamente mellorables e están pouco traballados. Pero, insisto, eu non vou entrar en ninguna disquisición política. Mire, Castela e León votou a favor, Murcia se abstivo, non hai, por tanto, unha decisión do partido. A mí non me vincula o partido na epidemia. Ni me vinculou, ni me vincula, ni me vinculará. Eu respondo ante Galicia. E a primeira resposta que teño ante Galicia é cumplir os criterios do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, que leva traballando durante meses na mentras o Ministerio de Sanidade se esteaba. Eso é o que vamos a facer. Respetando, por suposto, as competencias do Ministerio de Sanidade, por suposto, pero mire, para Galicia esos criterios son insuficientes. Están pouco traballados e nos dá moitísima improvisación. Nós temos uns criterios moitísimo máis sólidos, moito máis meticulosos e técnica e científicamente moito máis incuestionables. E en relación coa última cuestión, que era o da Alcoa, creo que nos pronunciamos ao respecto. Esa cuestión sigue o seu curso e aí sí que estamos unidos coa Administración do Estado. Pero sabe por qué? Porque falamos de forma continuada, ás veces todos os días, ás veces máis de unha vez ao día. Eso é traballar xuntos. Por tanto, eu creo que se traballamos xuntos, pois vamos a intentar convencer a Alcoa de que non está actuando de boa fe, de que hai un comprador e que se hai diferencias entre o precio de compra e o precio de venta, o lóxico é limar esas diferenzas e non pegar un portazo e tirar abaixo, apagar as cubas. Si se pagan as cubas de electrolisis, Alcoa irá aos tribunais e probablemente estea ante unha responsabilidade histórica. Pero verá vostede, se se pagan as cubas, esa compañía non se pode volver a operar. Por tanto, hai que evitar
o pago das cubas e as medidas cautelares que pediron os sindicatos o xuiz correspondente son medidas que nós absolutamente compartimos. Non hai que tomar medidas precipitadas, insisto, pero hai que ser dialogante con Alcoa, pero non podemos en ningún caso que Alcoa decida o futuro do aluminio en España. Eso non é razonable. Muchísimas gracias a todos. Perdón. É que non teño tempo, Última. Sí, sobre dúas cuestións. Dicía que os criterios da Xunta son sólidos e meticulosos para decidir as restriccións. Quería saber se a Xunta os vai facer públicos. E, por outra parte, quería saber como están dúas cuestións que anunciou. A emisión de 500 millóns en bonos verdes, que dixo que se iba a pechar nos próximos días, hai 2 semanas, e a lei que va a remitir a Xunta ao Parlamento para que sexa unha modificación da lei de sanidade. Sí, en relación cos o bono verde, os bonos verdes se agotaron de forma inmediata. Se colocaron de forma inmediata. Creo que o tipo de interés é 0,0, non sei as seguintes cifras, pero o 0,0 sí que o sei. Por tanto, estamos falando de os tipos de interés probablemente máis baixos que no que teñamos de débeda pública. Por tanto, sin problema. A lei, nós temos unha proposta de lei que está ultimando a asesoría xurídica, pero como precisamente non queremos introducir ruído nun debate como este, pois agora que parece ser que xa o Goberno acaba de actuar e obligar as comunidades autónomas a cumprir uns criterios parciais, pois o que vamos é a trasladar esa lei de forma inmediata ao Goberno de España. Esperemos que nas próximas semanas a podamos trasladar e intentar que non se mire isto como unha discusión política, senón que se mire como unha aportación, porque nós estamos gestionando unha pandemia. Non é o Goberno de España quen está xestionando, estamos nós xestionando a pandemia. O Goberno de España está simplemente facendo o que fai, pero o problema que temos os pacientes nas urxencias, as PCRs, o auto-COVID escola, etc., estamos nós xestionando a pandemia. E, por tanto, necesitamos ferramentas xurídicas para poder xestionarla con maior eficacia. E en relación cos criterios do Comité Clínico do Sergas, son criterios do Comité Clínico do Sergas. E nós, cando tomamos decisións de acordo con esos criterios. Os criterios son criterios de vulnerabilidade, criterios de porcentaxe de positivos sobre cuarentenados, brotes. Un brote grande localizado é moito menos grave que brotes huérfanos máis pequenos, sin duda. Se temos un brote nunha granxa avícola, sabemos que o brote está aí, aínda que afecte a 100 personas. Pero se temos 30 personas infectadas, sin coñecer a orixe da infección, nos preocupa moito máis que ter a 100 personas infectadas conocendo a orixe do brote. Isto tampouco está nos criterios. Por tanto, claro que hai criterios no Comité Clínico. O Comité Clínico é o que nos propón constante, continuamente, onte advertir a Ourense que se seguimos na situación, Ourense vai a pasar a fase 3, pasar a fase 2 ao Barco de Valdeorras, manter na fase 2 o resto das cidades e deixar sin efecto as restriccións na cidade da Coruña porque leva varias semanas continuadas con PCRs positivas por debaixo do 3. E, por tanto, entendemos que cumple os requisitos. Se o Comité Clínico nos advirte que non é razonable abrir a Coruña, nós non abriríamos a Coruña. Bueno, moitísimas gracias a todos.